Isto para pasar... Non se hecho por eso, xa por Pasarte se queda... aí. Non, é aí. Bueno, moi bo día a todos. E a única que presente, casualmente. Nada, é un placer para mí presentar a Rafa Vallejo, que aparte de un bello amigo que facía tempo que non víamos e compañeiro, tamén un colega da Universidade de Vigo, ¿no? E un colega de historia, era catedrático de Historia Económica da Universidade de Vigo, e ainda que fixo a súa tese e estudou en Madrid, en realidade a final fixo a súa tese tamén aquí, porque tamén ten unha vinculación a través de Ramón Villares con nós, ¿no? E con este grupo e con este universidade, ¿no? Bueno, con Barro, que por eso está amigo en vez de ir para aquí, porque xa se sabe que tira para baixo, non tira para arriba, va por la ría. Estuvo convidado e foi profesor convidado en varias universidades estranxeiras e españolas. Traballou sobre un asunto complexo, que é a cuestión fiscal no século XIX, traballou sobre as negociaciones de Mendizábal, sobre reformas tributarias, fixo 2 libros na súa tese do 98, logo fixo algún libro máis sobre o tema. Para min era eso, e sempre foi eso, a historia agraria, a historia rural, vinculada á cuestión fiscal. Estuvo tamén e formou parte de sempre do antigo seminario de Historia Agraria, da Sociedade Actual de Estudios de Historia Agraria e da revista Historia Agraria, ¿no? Traballou a súa tese dirixido a Villares de Paco Comín, que era o gran especialista nestas cuestións e sigue sendo a gran referencia, ¿no? Pero nos últimos tempos virou, non sei como, porque de feito hoxe espero que non lo explique tamén e o entenda, de pronto apareceu traballando sobre un asunto pois que ten moito interés, que é moi innovador, que rompe, racha moito, como nos pasou a todos os que traballamos sempre sobre temas agrarios. Ao final, aí parece que é unha constante, de pronto acabamos traballando tamén sobre outros temas que en realidade nos interesaban moito, ¿no? Nuns casos uns, noutros casos outros. Historia política, ou historia ou de memoria, ou, neste caso, algo que ten moito que ver, además, con a súa actividade como historiador de economía, que é o turismo, que ten moito que ver con o mundo de hoxe, e que son as preguntas que desde hoxe nos facemos ao pasar. E aí, bueno, este monumento que creo que casi todos os podas coñecedes, e do que vos falar agora tamén, que o traigo aquí físicamente, porque está aí en relicario, que fai con Carlos Larrinaga, e que é, bueno, pois, digamos, a aproximación máis completa a un asunto que ten moito percorrido no futuro, que asombrosamente estaba desaparecido das nosas preguntas de investigación historiográfica, que sempre nos derivan do presente, pero con un certo retraso. Igual que nos preguntamos por a industrialización, xa case nos tempos do inicio da desindustrialización, cousa da que non nos dábamos conta, porque todo eso ocurre a finales dos 60 e nos 70 e nos 80. Da mesma forma, pois neste momento onde se está cuestionando o turismo global por moita razón, pegada ecolóxica, turismofobia, excesos, etc., pois nos temos que preguntar, e é o que fai, sobre a historia do turismo para poder entender o fenómeno no presente tamén, ¿no? E, bueno, pois, e máis, deixo-vos con él, insistindo en que é un placer, e que retomaremos isto. Falarán uns 45-50 minutos, e despois, como sempre, os someteremos a unha crema de preguntas. Gracias, Lorenzo. Bueno, estou de verdad moi contento de que desde o noso seminario, que ten unha longa trayectoria, un prestigio, unha marca, pois me trouxeron aquí, a esta facultade na que, como dixo Lorenzo, non teño moitos vínculos, pero sí a tese a defendín aquí no ano 98, ¿no? E, bueno, veñamos presentando un tema que non é colateral a ninguna investigación, é dicir, nos últimos anos é o tema principal, ¿no? E que surde desde o ano 2000. No ano 2000, Lorenzo, publicábase un boletín da Asociación de Historia Económica, aí xa poño, ¿no? Que se traballaba sobre iso, se traballaba sobre fiscalidade, agricultura, reformas tributarias, pero que uns temas que tiña interés era eso. De feito, a miña lección para a titularidade fora o tema de historia do turismo en España, ¿no? No ano 2002 tiña a primeira publicación. Resumeino claramente a partir de 2013, 2014, e o que vos veño contando aquí, o que vos vou contar aquí precisamente
isto, non? É o presentar algúns dos resultados obtidos na investigación que fui facendo sobre a historia económica do turismo en España, que levo traballando de forma bastante intensa desde 2013, non? É centrado, neste caso, no período 1939, que chamo, como propio título dese libro que aludeu Lorenzo, a orixe do turismo moderno en España, non? A miña exposición a vou organizar en tres apartados, non? A primeira é España como país turístico no primeiro terzo, dous problemas historiográficos de fondo para a súa caracterización. Eu creo que isto pode ter un certo interés metodolóxico e de enfoque, non? Logo, presentar os resultados da miña investigación concretados na economía do turismo en España no primeiro tercio, e organizo en torno a 5 ideas principais, non? E logo, outra das cuestións abordadas que é a de a xeografía turística e como xa para este período cabe identificar algún subsistema turístico regional. Bueno, a primeira cuestión, por lo tanto, é a cuestión historiográfica, non? E a idea esta, non? Que a historia económica do turismo deste período 30-39 non foi quen de responder a estas preguntas, non? Canto turismo, que tipo de turismo, se nacional e estranxeiro, que aportou o turismo á economía española, si segueu en España a mesma trayectoria que o turismo internacional e as mesmas fases, e que lugar ocupa España no mercado turístico mundial antes da Guerra Civil, non? Antes do 36-39. Estas son cuestións que non estaban resoltas e, bueno, eu me pregunto cales son as razóns que están explicadas neste libro e nalgúna publicación. Básicamente, as razóns teñen que ver, desde o meu punto de vista, con dous problemas. Un problema moi obvio, non? Que faltan estadísticas turísticas, estamos nunha fase pre-estatística, non? Hai que ter en conta que os primeiros registros surden coa primeira administración turística seria no 98, coa creación do Patronato Nacional de Turismo. E que este organismo só publica estadísticas turísticas para o período 29-33. Temas máis para os anos posteriores, pero están no haga sin publicar, non? E, bueno, además tienen algunhas limitacións, sobre todo se centran no turismo receptivo, non? Por lo tanto, esta sería unha primeira idea, a falta de series estadísticas constituye un serio obstáculo para a investigación sobre a economía do turismo neste período 1900-1939. Vale? Este problema de estadísticas, desde o meu punto de vista, pode ser solucionar, polo menos en parte, non? A cuestión é como. Bueno, pois buscando estadísticas alternativas. E as hai nas fontes fiscais, isto o sabe Xan Carmona, que acaba de chegar aí un momentiño, que se fixo para a industria. Para o turismo que con máis dificultades, porque é un sector de servicios isto é máis difícil de delimitar, non? Pero, coa contribución industrial de comercio, co imposto de utilidades, pódese facer unha aproximación a través de fontes sectoriais, balnearios, hoteles de documentación propia ou de documentación publicada sobre eles, lóxicamente os datos proporcionados polos estudios locais, véxase Carballo, véxase Bayona, etc. E, lóxicamente, estudiando ben os datos estadísticos do Patronato Nacional de Turismo. Os que están publicados, que non foron ben analizados, porque eran limitados a uns anos, e os non publicados que están no AGA e que eu, en parte, utilicei para estes traballos, non? E logo as estadísticas internacionais do turismo, a Sociedade de Naciones e os primeiros expertos en economía do turismo, Kirby, Norman, Mariotti e Trinidad. A Sociedade de Naciones ten dentro dos seus equipos de traballo a un grupo, porque cando se están empezando a elaborar a finais dos 20 e nos 30 a debatir sobre as estatísticas turísticas e a definir os conceptos, vale? E agrega a través dos seus expertos datos internacionais, sobre todo os que proveñen das balanzas de pagamentos ou de pagos, non? Bueno,
En segundo lugar, o que se pode facer é empregar novas metodoloxías, non? Pois con novas fontes históricas ou con fontes tradicionais modernizadas. A prensa histórica digitalizada neste sentido é importantísima, xa veredes con que resultados, non? Bueno, un exemplo disto é a utilización de índices, bueno, a elaboración de índice de diversidade mediática do turismo, que é unha das innovacións que nos fixemos, ou fixen en particular, non? A través de palabras clave, isto seguro que fixestes máis de un de vos, nos temas respectivos, como pode ser turismo, turistas, xefes de viaxes. Manuel Salip, que é unha xencia de viaxes que se creou en Vigo no ano 33, vale, vinculada aos consignatarios, e con esas búsquedas, pois facer series temporais, non? Por lo tanto, usar unha fonte cualitativa para crear unha serie cuantitativa, non? E elaborar, como dixen, índices de intensidade mediática. Eu teño moitos elaborados para distintos conceptos destes, non? Bueno, este é un exemplo. Estos son índices de intensidade. Non sei se isto podese iluminar aí, non me parece, non? No, é unha grabadora. Ai, pois non sei se o aí, non. Estamos grabando. Bueno, este é un exemplo, non? Vale, ahora veremos que é isto. O fixen para o caso de Galicia e para o caso de España, que vedes que siguen sendo bastante parecidas, non? Bueno, hai un segundo problema, que eu creo que este é un problema importante, que é un problema de enfoque ou de plantexamento, non? De formulación. Realmente este problema de enfoque, desde o meu punto de vista, podemos chamar un problema de doble desenfoque, non? Que se concreta en dúas cuestións, non? Unha é o desenfoque da balanza turística, é dicir, pensar na España desta época como un país turístico, é dicir, como un turismo fundamentalmente receptivo, vendo desde a actualidade, e outro desenfoque é unha sobrevaloración da política turística, non? Que é ese problema? Bueno, pensar que o turismo é función da política turística. Por lo tanto, se temos unha organización turística seria, porque hai precedentes en 1905, 1912, que era o patronato do 28, concluímos a política turística é tardía, non hai realmente turismo porque non hai política turística. Isto é un error supino. O turismo é fundamentalmente unha cuestión dos axentes privados, outra cousa é o papel importante que poden ter e teñen a administración turística, non? Como solucionar este problema do doble desenfoque? Bueno, pues desde o meu punto de vista, aplicando un enfoque sistémico, é dicir, considerando o turismo como un todo, partindo dunha idea que é a idea do sistema turístico. Un sistema turístico que neste período, como veremos, é un sistema turístico de formación. Que é un sistema turístico? Bueno, isto foi un cadriño que eu elaborei a partir do que fan outros autores, o que fai a literatura, que, por unha parte, que existan destinos e produtos turísticos, por outra parte, isto é unha economía que haixa un mercado, non? Ben no ámbito informal ou ben no ámbito formal. O turismo empeza, generalmente, sobre todo nos povos que se van turistificando no ámbito informal, non? Lóxicamente, nese mercado hai axentes, por unha parte están os consumidores, os turistas, que poden ser nacionales e estranxeiros, están o que se chamaba entonces asociacións de turismo activo, por exemplo, de ciclistas, de excursionistas, isto que son as asociacións de turismo activo, non? Asociacións de turismo receptivo, sindicatos de iniciativa turística, estarían aí, hai algúns máis, como veremos, non? A administración e as empresas que son os oferentes, non? E logo, se existe ou non unha organización turística que ten, según a orientación e a tradición organizativa, os distintos modelos, non? No que confluen normalmente a administración e os particulares ou os grupos económicos relacionados co turismo, non? Básicamente, neste período, do 1900 a 1939, no ámbito dos turistas, os axentes, pois hai distintos tipos que chama a literatura contemporáneos, bañistas, aguistas, veraneantes, excursionistas ou turistas en sí mismo, estrictamente,
Hai organismos de turismo activo, asociacións excursionistas, isto xa desde o 19, non? Clubs de alpinismo, clubs de ciclistas, redes automóviles club, motoclubs, asociacións de camping, touring clubs, etc. Todo iso hai en España, de forma moi dispersa, sin a intensidade dos países, pero existe. Logo, os organismos de turismo receptivo, que aquí se chaman sindicatos de iniciativa ou sociedades de fomento do turismo, en Galicia hai unha desde 1902 en Vigo, que le sigue inmediatamente outra que se crea en Santiago con a mesma denominación. En cuarto lugar, están as empresas ou a industria turística. E aquí, todas as posibles que directa ou indirectamente prestan servicios e ofrecen produtos turísticos. E logo hai unha cuestión que a xente normalmente non a considera, a mí me parece moi importantísima, que é o sector informal do aloxamento. Iso non sitio como Mondariz noso, no primeiro tercio, é clarísimo, non? En Bayona, outro tanto, pero vamos, non vos vou a contar a historia esa, senón de varios flexos, non? E logo está a administración turística, que para este período están os distintos planos, está a estatal, a municipal, a provincial e a autonómica. A autonómica, por que? Porque Cataluña, cando recibe as competencias, cando elabora o seu estatuto, pero previo ao estatuto, ven facendo, é a primeira administración autonómica turística en España. Bueno, eso sería a primeira parte. Vamos a entrar na segunda. Bueno, non sei se queredes alguna pregunta ou alguna cuestión ou sigo co rayete. Sí. Unha pregunta simplemente. Os viaxeiros en tránsito, considéralos? Os que veñen nos barcos, por exemplo? Son un dos tipos de turistas posibles. Outra cosa é como os considera as estadísticas. En as estadísticas aparecen das outras datos de turismo, además lle dá unha certa importancia porque o cruceirismo nos anos 30 é un fenómeno que explota, do cual Galicia participa. Vale? Entonces, sí, son considerados en certa forma. De acordo? Vale? E, por tanto, eu os considero turistas. Aquí en Santiago, a rúa esta que ven desde abaixo, que ten o proxecto o arquitecto Palacios, que está feito está pensada para o turismo, para que sea unha vía de acceso dos turistas que veñen de Santiago ou veñen de Vigo en autobús nos anos 30. Por poñerche un exemplo moi cercano. O Camiño Novo. Sí, esa rúa que entra, como se chama? Non sei se é a rúa, a que entra desde abaixo da Praza do Obradoiro. As Hortas. Si, non sei como se, que non me acordo o nombre da rúa. Está o Palacio de Raxoi, é dicir, Fonseca, non? Esa rúa que ven por aí. Aí fai un proxecto que yo pido o Concello a Palacios e se trata de facilitar o tránsito e o acceso a Santiago. Sí. O proxecto frustral na Rúa de Galicia. Sí, a Rúa de Galicia. Pois eso... Non, é un proxecto frustrado que quere facer efectivamente como unha avenida non, outro lado coincidir con Correos. Non, é a parte que vai baixando, que vai para as escaleras, iso iba a abrir. Inferniño. Iba a baixar. Pois eso está pensado para ese público. O explica moi ben o proxecto de Palacios. De acordo? Vale. Bueno, entonces aquí a economía do turismo sintetizado en 5 ideas principales. A primeira que o cambio de século e ao redor de 1900 foi significativo para o turismo en España e cara a España. Formúlase por primeira vez de forma explícita e además como objetivo nacional o fomento de la industria de los forasteros ou la industria del turismo. Aparece na prensa, isto de se moi ben na prensa digitalizada, xa no 1900, perdón, vale? Pero digamos que hai unha eclosión en 1903-1905. Irrumpe, desde o meu punto de vista, a concepción do turismo moderno. E que é isto do turismo moderno? Pois o turismo concebido e fomentado como sector económico e pensado na época en ser un sector chamado a ser significativo na estrutura económica española. Esta idea de turismo moderno é o teño deste autor, pero hai moitos que o definen claramente. Pierre Periblet, un traballo pouco conocido que eu encontrei precisamente en Barcelona, na antiga biblioteca da Cámara de Comercio, que é a revista de Económica Internacional. Bueno, isto é unha búsqueda, un índice para que vexades esta cuestión, non? Con dúas palabras, industria turística ou industria del turismo, esta serie verde, ves, aparece aí, e
se vai intensificando a medida que avanza o primeiro tercio, ou buscando pola palabra agencias de viajes, que che sale esa serie, non? Vale. Neste caso, utilizando a vanguardia. Bueno, a segunda idea é que o turismo en España, entre 1900 e a Guerra Civil, seguiu a mesma trayectoria do turismo internacional, os mesmos ciclos ou fases, e unhas similares transformacións nas súas modalidades, nos suxetos que efectuaban as prácticas turísticas e nos axentes que fornecen os servicios turísticos e fixeron posible as viaxes de placer. Esos entrecomillados son de traballos meus, vale? Por lo tanto, estou recollido ideas propias. Ben, isto é o índice de intensidade mediática do turismo, na que utilicei La Vanguardia, ABC Blanco e Negro e a Biblioteca Nacional de España, unha consulta feita en abril de 2015, porque aquí, bueno, se queredes, vos conto desde o tipo de vista metodolóxico, as bases que como a Biblioteca Nacional ou o Ministerio de Cultura ou a Galiciana, aquí nosa, recollen periódicos diversos e que os van incorporando ademais en distintos momentos. Pode suceder que unha busca que fagas no 2015 se dé un resultado distinto se fasa ahora na actualidade. Iso hai que ter un certo cuidado. Non estou convencido de que non habría grandes diferencias, pero se ensanchas os periódicos nun momento determinado poden cambiar as cousas. De aí que a utilización dun único periódico, como pode ser a Vanguardia ou a ABC, que é unha única publicación, e aí non hai cambios posibles, sea máis fiable para este tipo de cuestións. De acordo? Ou teña menos riscos metodolóxicos. Vale? Este índice é un índice simple que é a media aritmética dos tres que me salen por esas tres cousas. De acordo? Bueno, xa nisto seguro que che recorda moitas series do produto interior ou do comercio. Bueno, isto fixeno tamén para Estados Unidos e para Gran Bretaña. Para Estados Unidos usei o New York Times e para Gran Bretaña non usei un periódico. Usei as entradas que hai no catálogo da British Library. Teño tamén de dos periódicos británicos, son cousas bastante parecidas. E entonces, digamos que as tendencias, as fases son semellantes, non? Fíxeno tamén para o caso de Italia, que hai unha cousa moi interesante, que esta eclosión dos anos 30 en Italia, que eu creo que ten que ver co réxime, co turismo este social que fai o réxime e a promoción do turismo interior. Porque en Italia nos anos 30 hai unha certa debilitación do turismo externo. Pero, bueno, non vou entrar en cuestións de detalle, senón perdoame polo camino. Bueno, o índice de intensidade mediática do turismo que elaboramos, non? Reflecte as 5 grandes fases turísticas que sinalan a historiografía e os contemporáneos, non? En primeiro lugar, unha fase de despegue que ven xa de... utilicei a data de corte de 1900, pero ven desde finais do XIX, despegue do turismo moderno, concebido como industria a fomentar, e unha especie de primeiro boom turístico aproximadamente entre 1920 e 1914. Unha cousa que, por exemplo, se ve moi ben en Galicia, non? Despois, o período 14-24, que é unha fase de contracción turística que non se supera de maneira clara a camino de 1924, que sucede en calquer macro magnitude que poidas considerar a nivel global, non? Unha recuperación que se inicia antes, pero con problemas de debilidade, de iras e retrocesos, non? E logo, 24-30, unha fase de marcado boom turístico, cos seus máximos no 29 e no 30, e, no caso español, de organización turística e institucional da política turística, non? E coa creación do patronato, non? E logo do 31 ao 35, con dúas fases, unha de retroceso claro, do 31 ao 32, e de recuperación a partir do 33-35 con desiguais comportamentos regionais, non? E logo o afundimento que provoca a guerra, mentres que a nivel internacional se asiste a unha nova fase de expansión co seu máximo no 37, claramente nos 28 en algúns países, non? De acordo? Bueno, isto é o mesmo, o índice de intensidade mediática do turismo. A prensa turística feita a través das cabeceiras que se van creando, están contabilizadas, o fixo do concejal,
que fora directora do Centro de Documentación da Biblioteca do Centro de Documentación Turística de España, vale, sigue a mesma tendencia, as mesmas fases, e logo utilizando como palabra clave sindicatos de iniciativa. De acordo? Outra, aquí utilizaban con esta mitoloxía Sánchez Picón e Joaquín García Gómez, un traballo que aparece no libro, fixeno con os espacios naturales. Vale? Saben unha cousa parecida, estas son series que eu lles proporcionei. A de balnearios é moi curiosa, estudiámola con detalle con Margarita e Elvira Lindoso, Margarita Vilar, que a partir do 28 declina, non? Iso ten que ver co decline real dos balnearios. Curiosamente, eu teño a contabilidade de 3 dos principales de España e as cifras de resultados das empresas declinan a partir do 28. E iso está escrito a través da prensa. É dicir, que hai unha correlación extraordinaria. Eu quedei moi impresionado, pero é así. Bueno, a toda a pregunta disto, que supoño que algúns de vos estaréis facendo, bueno, pero é fiable este índice de intensidade mediática do turismo? E canto é de fiable, non? Entonces, sometino a un pequeno test, non? Que ver se estaba correlacionado coas cifras do PIB real das 16 que proporciona Madison, non? Para ese período, por 1900-1935, que proporciona Madison, as 16 economías máis industrializadas, e sale unha correlación alta, é dicir, como sabedes, cero non hai correlación, e un é a máxima correlación, do 0,96, por lo tanto, é altísima. E para o caso do PIB real español, o mismo, e sale un 0,95, non? E ademais, sometín estas series de PIB real e do índice de intensidade a probas de correlation e casualidade de Granger, non? Isto fixo un compañero do departamento que traballa en turismo e aplica cuestións econométricas, non? E tamén se verifica que non hai cousas raras aí polo medio e que están correlacionadas estadísticamente de forma significativa. Por lo tanto, eu non creo, vos vou apañar un dato simplemente pequeno. Ficarmos esta inflexión que sale no 26-27. Esa é unha crise coyuntural que se produce no caso de Gran Bretaña, que está a punto de estralar civilmente para os mineiros, para a exportación de tal, e que se observa no caso de Estados Unidos, que sale no índice de intensidade mediática do turismo. Vale? Os podía poñer o derrumbe no ano 32-33, bueno, en fin, non vamos a sacar porque son cousas realmente sabidas, o que sí quero subrayar é que existe esta correlación, non? Vale, terceira idea, o turismo neste período esténdese socialmente entre os españoles e as españolas desde unha práctica minoritaria en boa medida elitista durante o século XIX ata alcanzar as clases medias e algunhas capas da clase traballadora xa nos anos 20, sobre todo nos 30, nun proceso que eu lle chamo de capilaridade social cara abaixo, non? O turismo deste período, que isto sería unha segunda idea relacionada con esta, é un fenómeno protagonizado máis polos españoles, tanto dentro de España como cara ao estranxeiro, porque é un importante turismo emisor, que de estranxeiros cara a España. De acordo? Vale. E o turismo emisor é moi importante nos anos 20, isto ten que ver cos tipos de cambio, vale, con outro tipo de cuestións, non? Bueno, esta é unha estimación que eu fixe en colaboración con Marga e Elvira de o turismo, canto turismo aí en España e que estrutura ten ese turismo, non? Bueno, o turismo receptivo das estadísticas, vale? O outro, o dos españoles no estranxeiro é estimado a partir da balanza de pagos turística e os españoles en España está tamén estimado tendo en conta os porcentaxes que vin en distintas estadísticas locais, de acordo? Barcelona e outras cidades. E sabe esta composición, vale? O mayoritario é o turismo español dentro de España, vale? Seguido polo a porcentaxes máis ou menos iguales de estranxeiros en España e de españoles no estranxeiro. E diredes vos, isto é normal, é unha estructura semellante a outros países, fixados o caso de Italia, que ten históricamente máis turismo estranxeiro e que ten máis importancia do turismo estranxeiro no conxunto do turismo total, pero os viaxeiros teñen cifras de outros anos, poñamos simplemente este, sale un 82%
vale, de viaxeiros nacionais, un 17-18% maior de viaxeiros sanitarios dos españoles. Vamos a hablar de aí, Checoslovaquia, que a principios dos anos 30 o mismo PIB per cápita español, o esos checoslovacos que fan turismo son España un 6%, en Checoslovaquia sale a principios dos 30 en España, por lo menos en... Bueno, digamos, a serie máis completa que hai de o turismo receptivo na economía española, número de turistas, pagos, ingresos por turismo, o saldo da balanza turística e o saldo respecto ao déficit comercial, as importacións, as exportacións, que é a forma de medirlo. O que nos sale un peso relativo pequeno para todo o período de en torno a un 0,5%, 0,45%, a principios dos anos 30. O que sí, xa nos anos 30 sale unha cuestión que logo vai ser máis intensa no franquismo, que os ingresos por turismo receptivo cubren ata un 20-30% do déficit comercial. De feito, é a época na que no Parlamento hai unha discusión máis intensa sobre o turismo e hai máis esperanzas postas unha vez que o comercio está estancado, incluso hai retrocesos que o turismo poida exercer un papel compensador do déficit exterior, ¿no? Sin embargo, desde o meu punto de vista, as achegas do turismo exterior son maiores. Por qué? Porque esos ingresos non contabilizan o dos excursionistas. Ninguno dos cruceristas nas súas excursións só desembarcar en terra. De acordo? E hai que tamén sumar a ese agregado o que aportan o turismo dos españoles dentro de España. Eu creo que pode ser por outros indicadores que fun vendo, non? Que aporta entre o 1,5 e o 2,5 do PIB español, que lógicamente non poida demostrar con rotundidade. Fixadevos isto, esta diferencia, vale? Estos son 340.000 de media de extranxeiros que visitan España por motivos turísticos. Estos son turistas en sentido estricto, é dicir, que pernotan. Son 220.000. Hai unha diferencia de 122.000 estranxeiros visitando España. Estos non se contabilizarían nesas cifras que puxen antes, o que gastan os excursionistas. De Francia son moi importantes, de Portugal son moi importantes. Vale? Fundamentalmente, por la razón de proximidade, ¿no? Cuarta idea, que predominase un turismo de carácter nacional non significa que España fose un país irrelevante dentro do mercado turístico internacional. Este é outra das ideas fortes da miña investigación. A través de cifras da Sociedade de Nacións e dos expertos en turismo, eu constatei que no 31 España ocupa o posto 13º na clasificación mundial de países turísticos e en 1933 escalará ata o posto 9º. Por lo tanto, se pode considerar, eu considero que España era un país emerxente no mercado turístico internacional. De acordo? Non era un líder turístico, pero estaba iniciando os pasos para situarse aí no posto de... Fixaros, estas son as cifras do 31, estamos líderes. Canadá por a proximidade, Canadá é unha pasada, non? Además ten que isto aquí os historiadores máis generalistas que planteades este tipo de cuestión na construcción nacional de Canadá como no do propio Estados Unidos, non? De feito, a literatura sobre nación e turismo va con os orígenes nos estudios americanos e canadienses, é unha literatura extraordinaria. Bueno, é moi importante porque a sociedade americana está altamente motorizada. Cando falo americana, falo de USA, non? Vale? Entón, estes tipos viaxan a Canadá. En un mercado ao lado, non? E, por lo tanto, Canadá é un dos líderes e tal. Francia, Estados Unidos, bueno. España, 2 anos despois, se está comportando mellor que outros países, non? Bueno, este é o turismo emisor. Cifras do ano 32, que foron as únicas que encontrei, España está no posto 11. Vale? O cual non está nada máis, nada máis. Se colléramos os anos 20, vale, entre 25 e 29, posiblemente estuvese en posicións máis elevadas. Que posición tiña, para ver isto tamén, para dimensionarlo de alguma forma, non? Que posición tiña España no comercio internacional nos anos 30
e se estaba mellor posicionada no comercio ou no turismo internacional, non? Esta é unha cuestión que ten unha certa relevancia. Pois aquí teño unha síntese diso. No 99 ocupábamos o posto coas fontes, 19 no comercio internacional, agregando exportacións e importacións, no 30 ou 15, vale? E aquí perdemos algo de posición relativas, ganamos no 32, claro, está aí oscilacións anuais. No turismo pasamos da 13 ao posto 9, non? Vale, polo tanto, nunha mantemos máis ou menos a posición, noutra melloramos. Fixe outro exercicio nese sentido, que coller os 5 países líderes, a media de ingresos por turismo receptivo, o que ingresa a España, e en términos de comercio. No 31, 8,4% en turismo, no 31 en comercio, 11,5%, no 33 en turismo respecto aos 5 líderes, a media, o 18,8%, e en comercio exterior o 13,4%. Por lo tanto, estáse converxendo e o turismo estáse comportando mellor nestes anos que o comercio internacional, de acordo? Bueno, o caso de Mallorca, da illa, de Palma de Mallorca, é moi sintomático nese sentido. No ano 35, no ano 33, as exportacións e importacións, que vino da Cámara de Comercio, das memorias anuais, é a mitad da que existía en 1930. Sin embargo, todos os indicadores turísticos se moven a alza, polo menos hasta o ano 33-34. Vale? Mallorca está se convertindo nestes anos nun dos epicentros do turismo mundial e claramente do turismo mediterráneo. Vale? E tiles as memorias da Cámara do Comercio se explica como, xunto con a agricultura e súa industria, tenemos a industria de la hotelería. Vale? Un turismo que non só iba aos hoteles, vale? Nestos anos complicados, a xente gasta menos e vai ao sector informal, que é máis importante, tan máis importante que a hotelería. De aí que o sector informal haxa que consideralo nestos anos incipientes da formación dos sistemas turísticos. Vale? Tanto en Mallorca como en outros lugares. Ben, a quinta idea é que España compórtase, xa o dixen antes, como un país emerxente no turismo internacional, porque durante estes anos, e isto xa con orígenes en algúns casos, nos anos 30, 40 do século XIX, vai configurando un particular sistema turístico, como agora nos logo con algúns indicadores con variantes ou diferencias regionais que permiten falar de algún subsistema turístico, non? Como se comproba isto? Bueno, entre outras cosas, vendo a oferta turística agregada hasta onde é posible. Vale, isto non é todo. Vale, pero si collemos indicadores fundamentales. Esa hotelería, a partir da contribución industrial de comercio, un tipo de hoteles que aparecen sociedades anónimas que están infrarregistradas a partir dos anuarios financeiros. Vale, bueno, e así varias cuestións. E as agencias de viaxes que xa están antes, pero que aparecen a partir do 97 na contribución industrial de comercio, por lo tanto, é posible cuantificarlas. Bueno, se eu multiplico, divido isto entre isto, vexo que a oferta turística, estrictamente turística, digamos, cuantificada así, faltan moitas cousas, pero para ter un primeiro indicador, de acordo? É que se multiplica por lo menos entre 2,5 entre 1900 e 1936. Hai máis oferta, e unha oferta de moita maior calidade e ademais máis vertebrada territorialmente, entre outras cousas porque no ano 26 se crea o Plan Nacional de Fitness Especiais, que se chama originalmente Plan Nacional de Turismo. De acordo? Vale. É que cambia a forma de conducirse, que empeza a ser o principal medio de transporte, que o automóvil e, sobre todo, o autobús, o vehículo colectivo, que é o que está facendo que as clases medias, e mesmo certos sectores da clase traballadora, se estén incorporando a este fenómeno que se está intensificando. Vale. E vou vos falar algunhas citas da época para que vexades que isto é así. Fixadevos o que di unha revista suiza, vale, especializada nestes temas, é moi conocida,
España ten todo o que fai falta para ser un gran teatro do turismo, en canto a propaganda faga efecto, ocupará o posto principal entre os países nos que o movimento de estranxeiros xoga un papel económico de primeiro orden. E non tardará moito en que isto sea así. Estaba dicindo no ano 30, non? Nunha publicación, a Agencia Cook ten en España delegacións e ten agencias, non? E ten unha revista que publica desde o ano 24. É un dos nichos do seu mercado turístico global, non? España se está convirtiendo rápidamente en uno de los países más atrayentes del mundo para hacer turismo, ¿no? Un responsable do Patronato Nacional de Turismo nunha asamblea da Federación de Sindicatos de Iniciativa en Barcelona 2003. El concepto de turismo como industria ha nacido y se desarrolla entre nosotros. Hace unos años apenas existía. Esto da no 33. No ano 35, o Sindicato de Iniciativas de Madrid, nesta revista que é moi interesante, Madrid Turístico y Monumental, di: en pouco tiempo se eleva un agua que permite esperar más que nunca un magnífico porvenir, y las agencias de viaje europeas empiezan a señalar a nuestro país como punto de atracción turística. Vale? A principal sociedade de atracción ou de fomento do turismo que é de Barcelona di no ano 36. Ciertamente que está en marcha el turismo en España. É unha campaña da Pickford Travel que está traballando durante a Guerra Civil e inmediatamente que acaba a guerra e xa están sonando os tambores de guerra en Europa, está traendo, de acordo co Sindicato, perdón, co Servicio Nacional de Turismo, turistas a España, o presente exterior, porque non España e Portugal e Marrocos, para facer unhas vacacións cheas de sol e ademais baratas, non? Vale? De acordo? Bueno, por lo tanto, digamos que estamos no mapa, digamos, da xeografía ou da periferia do placer e ademais de unha forma que se está intensificando desde finales dos 20 e claramente nos 30, non? Bueno, isto continúa logo no franquismo, xa estou traballando nisto, teño series enlazadas, hai un traballo que saldrá agora no congreso que se fixo sobre posguerras en Barcelona, está o traballo enviado, no que eu creo que van a aparecer tamén algunhas cousas novedosas enlazando o que sucede antes da guerra, durante e despois da guerra, porque miña idea é que o turismo non surge da nada nos anos 50 nada máis. Hai unhas bases institucionales, hai unhas bases empresariales que están aí e que tan pronto se volve a mover o tren do turismo se engancha. Outra cousa é que o que sucede co turismo internacional, que é moito máis importante, iso desborda as bases que existen. Vale, pero ese é outro tema, que non vou a falar aquí dele, non? Pero deixades as líneas de continuidade, isto é o que vos presentaba antes, vale? Isto é estadísticas de turistas, España ocupa o posto 12, vai ganando posicións hasta situarse en segundo lugar en líder turístico xa claramente nos anos 60, vale? Collín as estadísticas da OCDE, España non está en todos os países, pero están todos os turísticos, aparece no octavo lugar, no octavo, no séptimo, está mellorando posicións. E, se vemos, ademais, o saldo turístico, que é positivo, España está nos 3 primeiros. É dicir, está facendo contribución xa moi a principios dos anos 50 de forma importante. E isto que está sucedendo no primeiro franquismo conecta co que viene sucedendo nos anos 30. Esta é a miña idea, non? Vale. Bueno, esta é a terceira parte, xa porque acabo, vale? Tedes alguna cuestión ou alguna... Bueno, acabo esta parte e logo falamos o que queirades. Bueno, unha das cousas que fixe, que está no libro, no capítulo 2 que escribín, que é máis longo, no que metín estas cousas, que fago unha xeografía de indicadores turísticos, non? Vale, isto é moi original, porque me fui seguindo todos os congresos e eventos relacionados directamente co turismo, non? Estrictamente turísticos ou congresos, por exemplo, de comercio iberoamericano, onde hai unha sección de turismo, que se está metido dentro desta... Vale? Sale esta xeografía, bueno, non é necesario la comentada. Sindicatos de iniciativa federados en xunio de 35, temos moito menos que en Francia, estamos copiando o modelo francés, pero
nos anos, curiosamente, empezan na época do 8, entre o 8 e o 14, con a primeira explosión, pero logo claramente nos anos 30. Vale? E fixaremos esta particular xeografía, o elemento de proximidade xeográfica e a cuestión mediterránea é importante. Vale? Pero está todo Cantábrico, está a parte central en torno a Madrid. Bueno, está Andalucía. Isto fixemos para a hotelería, con Marga e con Elvira. Collemos a guía do 29 e por fin sistematizamos os datos e fixemos unha primeira estadística seria a partir da guía, que está moi ben feita, a guía de turismo do Patronato Nacional de Turismo. Se pode considerar, con algúns errores, algúnas omisións, unha verdadeira estadística da hotelería, a altura de 1929. Para mí é a mellor que existe. Entón, fixemos intensidade por superficie e por poboación, de acordo? Por poboación, que no meu caso fixera descontando a poboación da capital de provincia, que distorsionaba moito. Bueno, este é unha das cousas das que estou máis contento, que aparece nese libro por primeira vez, que é un primer mapa da xeografía turística española, as 22 provincias máis turísticas. Vale? Nas que está Galicia, con a Coruña e Pontevedra, toda a corrisa cantábrica, excepto Lugo, na que xa hai iniciativas turísticas, por exemplo, en Bilbao, proxectos de inmobiliarios, para crear resorts turísticos, de acordo? Bueno, toda esta cuestión é de forma moi importante este grupo de aquí, xunto con Galón, non? Bueno, este é a collina mediana, entonces, en 9 indicadores que agora vos mostro, cales están por encima da mediana, e aparecen claramente Luzca, Baleares, Sevilla, Madrid, Barcelona, Zaragoza, un escalón inferior Valencia, A Coruña, Cádiz, Málaga, Tarragona e Pontevedra, que está por aquí. Vale. Bueno, que indicadores utilicei? Pois 9 indicadores de demanda de oferta turística, 3 de oferta de demanda e 6 de oferta, que son esos que tendes aí, para os que teñen unha serie anual, vamos, teñen datos anuales desagregados por provincias. Vale? Fixaremos. Isto fixado despois de publicar o libro, porque se non houbera publicado, é dicir, esta é unha idea que antes da Guerra Civil están sentadas as bases ou está dibuixada no fundamental a xeografía turística española. Isto é de aloxamento só, do ano 92. Desaparece Salamanca, aquí desaparece Burgos, vale, intensifícase o Mediterráneo, Huelva tamén aparece, pero fixados que Murcia está apuntando aí, metín o das asencias porque era esta idea de que hai provincias que non están, pero que teñen algún indicador que nos está dicindo que aí hai turismo, que exista algunha xencia de viaxes operando en un indicador de que hai unha certa industria turística, un certo mercado turístico, non? Bueno, claramente, vale, lóxicamente, a intensificación isleña e mediterránea do franquismo e da democracia está aí, pero non fundamental está señalada aquí. Unha nota que non me lo parar, que hai unha relativamente intensidade maior en algúns indicadores, ou nos fundamentales indicadores, no Cantábrico respecto ao Mediterráneo. É algo máis cantábrico que o Mediterráneo turismo de ser, de acordo? Aunque se está mediterranizando. Vale, non me podo estender nisto, se logo hai alguna cuestión, pues podemos... Vale, tamén a mesma idea, isto si é máis mediterráneo, máis cantábrico, digamos que hai unha certa maior intensidade cantábrica que mediterránea. Este traballo original que fixen eu contabilizando, precisamente a través de búsquedas na prensa digitalizada o tema de congresos e eventos relacionados co turismo. E aquí se deixa unha última idea que vos quero transmitir, que é factible identificar algún subsistema turístico regional con potencia, digamos, desde o punto de vista da demanda, ou sobre todo desde o punto de vista da oferta, do seu texido, da súa musculatura asociativa e empresarial, non? Que é o caso de Cataluña e Baleares, metendo tamén aí a
Aragón, non? Pero claramente o tándem Cataluña-Baleares que o tándem Barcelona-Mallorca, vale? Fixademos que case a mitad dos eventos que se fan nesos 30 anos teñen lugar nese escenario, vale? E nada máis, todo un pouco que vos quería comentar, vale? E nada, todas as preguntas que queirades, bueno, cuestións que queirades señalar, porque a finalidade destas cousas é enseñar algo do que se sabe e aprender, sobre todo, non? E poder establecer algunhas vías de avance, non? Eu un pouco para o número de primeiro, moitas grazas, porque ainda que conocía os traballos, a verdad que non... E que eu creo que unha das cousas interesantes que ten é que, digamos, bueno, porque hai muchísimo traballo aí e moito esforzo, pero marca unha liña que se suma a outras no sentido de, bueno, pues, esto que existía, ¿no? Que o mundo posterior á Guerra Civil ten unha interrupción respecto ao mundo anterior e hai un reinvento do asunto que hoxe estamos empezando xa en moito tempo, mas empezando a reconocer que era anterior. Había intuicións, pero non había. Hai líneas de continuidade e descontinuidade, porque estamos moi claro, novo despois das... Eso era unha das cousas que che quería preguntar. Sí. A continuidade e descontinuidade, por un lado, e ese tránsito tamén que ahora apuntabas, bueno, pues, que ten que ver con o solo, ou coa relación que hai entre o turismo e o solo, entre Cantábrico e o Mediterráneo, me imagino. E outra cousa máis específica, que cando falabas dese, que me interesou moito esa ficha que facías, ¿no? Que me parece moi práctica e moi aproveitable para moitas outras cousas, ¿no? Colocabas entre os axentes, non colocabas as empresas, as colocabas ao marxen dos axentes. Non, están aí, sí. Me pareceu... Logo comentabas dentro dos axentes, pero na ficha creo que estaban aparte. Somos como oferentes, o que pasa que digamos que eso, si o señor... Sí, era o principio, sí. Porque te explico claramente. Sí, porque poño por unha parte o mercado aquí. Aí. Vale, pero isto digamos que ten que ver con isto. Vale, dentro deste mercado meter os axentes. Vale, non. Aí están dentro, non digo fora. Están aí dentro, seguro. E a cuestión esta do tránsito do Mediterráneo... Sí, vale, vamos a ver, o turismo, o que tengo unha das cosas que estou lendo en italiano, francés, catalán e, non sei, e outras cosas das que, bueno, todos os idiomas que me caen na unha, non? Os cuales de todos un pouco, pero bueno, me vou defendendo, non? É que é un fenómeno internacional, vale? E, polo tanto, ti estás, digamos que tes unha determinada posición no mundo, vale? Que tes playas, tes mar, tes litoral, tes sol, non? E o que está sucedendo desde os anos 20 claramente unha motivación do viaxe por irte a lugares cálidos, vale? Lugares de mar, o Mediterráneo, claramente. Entón, nos participamos, digamos, dese viaxe cara ao Mediterráneo. Fíjate, o turismo en inglés, os seus orígenes, que ven do século XVI, pero no século XIX, por exemplo, para os anos do século XIX, ten un alto componente de turismo invernal. E a principios do XX tamén. De feito, moitas cidades mediterráneas, entre as cuales están en Barcelona, queren ser estaciones de invierno, non? De acordo? Por que? Porque o viaxeiro, o turista, que vai, pernocta e ali fai unha serie de cousas, viaxa no inverno. Pero nestos anos, un dos tránsitos que se está producindo é o cambio, digamos, na estacionalidade do turismo. Vale? E o cambio ten que ver co sol, ten que ver coas playas. Vale? Non é único, porque unha das cousas que te sorprende é a diversidade de turismo que existe, e todos os turismos posibles que te podes imaginar están no primeiro tercio do século. Perdón, que seguro que hai máis preguntas, pero justamente esta cuestión é a que eu quería formular. É dicir, sol e praia. Sí. A impresión de que antes da Segunda Guerra Mundial, praia, pero non necesariamente con sol. E aí está o Cantábrico. Me refiro a eso, sí, en que momento o sol... Está o tema,
é o elemento... Na década, despois despois da Primeira Guerra Mundial, los baños de sol, hai unha idea que é los baños de sol. Despois da Primeira Guerra Mundial. Sí, vale. Mais importante estos baños de mar. Sí, están as dúas cousas, baños de sol e baños de mar. Sobre os que se fai un discurso tamén... De obra. Sí, de obra. Que se fai un discurso tamén higienista, non? Se gasta, me acordo do meu pai, que era marinero mercante, que compraba uns libros en Barcelona que era del Dr. Wander. Nos anos 50 nos anos 60, el Dr. Wander que estaba aconsejando baños de sol. Eso pico son guías de turismo de Uruguay da década dos 10 que te están recomendando como fines terapéuticos los baños de sol. Pero algo relación será coa vitamina B e coa noción. Sí, con esos tipos de cuestións, claro. En que momento eso se identifica como algo fundamental para o crecemento, para a saúde, o que sexa. É que no turismo relacionado con as augas, ao principio hai unha parte, digamos, terapéutica, sempre. Pero enseguida hai un tránsito do terapéutico ao ocio. Cortar entre unha cousa e outra, é que está no mundo das motivacións. Por que vou a tal sitio? Vale? Eso tenés a un tipo como Pino, que é unha das primeiras historias académicas do turismo, unha historia social do turismo en Inglaterra, Inglaterra e Gales, non? En Inglaterra. E contache como unha vez se está producindo o tránsito nos spas, do spa sanitario, vale? Ao spa espacio de recreo, no século XVI, en Inglaterra. E aquí en Galicia se ve moi claramente. A xente que vai a Carballo, isto velo no dicionario na voz, a xente que vai a Carballo vai na que hai un variado grupo social, porque están os pobres, están a xente da localidade, e despois hai outros que van tal. En Carballo é un centro de reunión de xente que fan festas nos anos 40, que describe tal, é dicir, hai un ambiente de xente que non vai a tomar as aulas, sino que cando se está producindo, bueno, produces o tránsito claramente cando se crea un equipamento, vale? Que vai dando cabida a eso tal. No caso galego, digamos, un dos hitos nese sentido, non único, pero fundamental é Mondariz. De acordo? Cando se crean espacios refinados donde o baño pode ser un pretexto, pode ser unha razón, pero hai máis razóns para ir aí. Vale. Entón está todo o tema da moda, del cambio social, bueno, todas estas cousas bonitas que además facedes moi ben os historiadores, económicos, vamos, sociales e políticos, non? É unha parte, unha dimensión moi interesante. Aquí hai outro palabras. Con respecto ao mesmo que preguntaba Lourenço, que ten que ver tamén este cambio que hai nos anos 20 en que o bronceado pasa a ser algo socialmente ben visto e todo isto que se conta de Coco Chanel no 23 e que de repente interesa... Coco Chanel é que daba fama, pero vamos, eu creo que é un inventor de Coco Chanel. Supono que todos os artigos últimamente claro, sí que vexo nos xornais que eu traballei sobre outro tema, pero comeza a verso de broncear, que é unha palabra que supoño que antes nin se usaría, non? E comeza a usarse propagandísticamente. De feito, a xente vai cuberta as playas, non só por razóns de pudor, sino porque o sol se considera que non é beneficioso tal, pero, bueno, eu ves claramente, ti colles aos grandes cartelistas españoles dos anos 30, vamos, temos unha cartelería extraordinaria, estamos, digamos, na vanguarda, normal, ben feito de que é a publicidade, o diseño gráfico nesta época, somos un país moi adiantado. E ti ves os corpos desnudos, os bañadores que están facendo máis cortos, máis tal, onde esta cousa del recreo, del sol, eso vese moi ben. Vese moi ben a revista Blanco e Negro, vese moi ben nas publicacións de finales dos 20. Está se dando ese tránsito. Eso é certo. Se non hai máis, eu tiña outra... ali. Sí, bueno, eu teño unha cosa moi concretinha que me parece unha conclusión que pasaches un pouco de casi de pasada por ela, pero que é moi relevante e que é moi de historia económica, pero que eu quero preguntarte que pensas. Cando faz esa contabilidade, quero recordar que decías que os datos amosaban un 0,4% do turismo sobre o PIB e que as estimacións que do turismo receptivo. Claro, que o levan ao medio do 2,5, non?
que me parece absolutamente sensato os datos que te presentas, pero claro, a mí eso leva a unha reflexión que non solamente pasa co turismo, sino que eu creo que cada vez está pasando con máis cousas sobre os problemas das reconstruccións históricas do PIB. Sí. Claro, porque a pregunta é, o que temos aquí é que hai un 2,5% sobre o PIB, ou o problema é que hai unha subestimación do PIB dos anos 30. Estaba, por curiosidade, me puxen a mirar como reconstrue Prados e o toma un dato da ocupación hoteleira do ano 41, que claro, que aí se vese claramente como se produció. Entonces, digo, porque isto pasa co turismo, pero a mí me pasa coa agricultura, ¿no? Entonces a miña pregunta é igual que estamos contando con cifras de PIB moi inferiores, que un pouco no debate este, digo, porque isto parece moi tonto, pero que hai un debate de calado aquí na polémica entre Prados e Maluquer, que unha das cousas que di Maluquer é que as estimacións históricas do PIB subestiman un montón de cousas e que moitas veces estamos tendendo a elevar as tasas de crecemento moi por riba do que realmente pasou, ¿no? E isto parece moi pouco, nada máis que un dato na tua presentación, pero que me parece unha conclusión de muitísimo calado. Sí, bueno, eu falo con moita prudencia porque, basicamente, porque o que quero subrayar é que o que se consideran como ingresos por turismo en términos de contabilidade nacional e por orden de producto están claramente señalados a baixa, vale? Identificados a baixa, ao marxen de que o PIB este arriba ou a baixa, vale? Por lo tanto, non se pode resolver unha das duas partes da cuestión, vale? Porque, digamos que hai moitos servicios e bens turísticos que non están dentro desa contabilidade. Eu puxen de forma moi clara o que poden ser os cruceristas, o que gastan, tive esas cifras que hai publicadas da época, do que gastan en Barcelona, por exemplo, semanas de 1 millón ou 2 millóns de pesetas dos cruceristas de Barcelona, ¿no? Con datos de época, esos non están incluídos aí, porque se fai unha estimación sobre aqueles que pernotan, bueno, que está bastante ben recollida con seus problemas, porque, claro, é dicir, cuestionar as cifras é posible nesta época, porque son cifras de unha certa debilidade, a pesar de que o servicio de estadísticas que crea o patronato, digamos que o arrenda de certa forma a outras partes da administración española, está feita seguindo a metodoloxía, además hai moitas metodoloxías ao uso, pero, bueno, vendo que fan sobre todo os italianos, vale? Que van un pouco avanzados neste sentido. Entonces, bueno, consideran só, digamos, a xente que pernota en hoteles, vale? Pero logo hai consumos turísticos que non están recorridos claramente. Podíache poñer dos cruceristas ou podíache poñer dos tipos que veñen de Francia, por exemplo, do País Vasco francés, Pilar, San Juan de Luz, non sei que, non sei quanto, e que veñen a San Sebastián e que non día gastan muitísimo dinero. Vale? Iso que os franceses, por término medio, gastan moi por debaixo do que gastamos os bolivianos, con cifras da época. Teño feito datos que publico en algúns deles, de acordo? Menos da media dos que veñen a España, pouco menos que os británicos, menos que os holandeses, menos que os norteamericanos, vale? E logo tamén estamos portugueses, que tamén fan o seu gasto, basicamente, pois, un pouco por debaixo disso. E logo están o que consumen os propios nacionales, que eu creo que é tanto ou máis, son moitos máis en número, vale? Que o que fan os propios extranjeros, de acordo? Entonces, eu creo que se pode triplicar perfectamente a cifra que se deriva de os ingresos por estos que pernotan nos hoteles, vale? Ao marxen do que é moi interesante isto que planteaste, pode estar infravalorado, sí. Pero vamos, o que eu sosteño é que basicamente, si ti consideras solo como ingresos en términos de PIB, o turismo receptivo está infravalorando claramente. Claramente, vamos. Mira, tenho outra cuestión que queria preguntar tamén. A propósito do turismo interior, ¿no? Que é a cifra moi importante. O mides a través de que fonte? Pernoctacións, datos de... No, o turismo interior hai para algunhas cidades registros, vale? San Sebastián. Non hai que recolle o Concello.
esa candidatura das oficinas que existen, de acordo? Ou en Barcelona, que fai as estadísticas é a Sociedade de Relación de Forasteiros. A partir da xente que fai consultas nas oficinas que teñen abertas, entonces para Barcelona existe, non para todos os anos, pero digamos que unha serie bastante consistente, logo datos aillados que encontrei de Málaga, de tal, e para outras cidades é posible nos anos 30 encontrar cifras por lo menos para un ano, dos que pasan, por exemplo, para as oficinas de turismo, porque son oficinas de turismo do Patronato Nacional de Turismo que cofinancian a veces os concellos e as diputacións, e aí registran os que pasan. De acordo? Entonces, basicamente, o que fixen aí foi aplicar o porcentaxe que me sale en Barcelona nos anos determinados. Pero que se parece moito, ese porcentaxe que poño, o que constato para Granada, por exemplo, o ano 27. Teño o dato que poñen que sale un porcentaxe de ese tipo. Unha estimación a partir de... Claro, a partir desa estructura que sale. Vale. Na que hai, por suposto, oscilacións vale, porque se ti o colles agora e vendes dun ano para outro, pues tamén que hai diferencias. De acordo? Bueno, é un dato importante, porque se recordo ben, falado de un 6% da población española estaría facendo turismo nesa época. Eu estou convencido de que sí. Mira, ves iniciativas de todo tipo. Por exemplo, os galegos que están en Madrid, no centro galego, unha asociación importante nestos anos que ten un proxecto turístico para o desarrollo do turismo en Galicia nestos anos, esta xente viaxa todos os anos nunha excursión organizada. Isto non son aristócratas, son clases medias que viven en Madrid no comercio, ou son funcionarios, ou non sei, non? Os de Aragón, que están en Barcelona, fan o mismo. Os que están en Valencia, fan o mismo. Van unha semana ou dúas a recorrer a súa terra con un autobús, un autocar que proporciona unha empresa de algún galego, de algún aragonés que está ali. Esta é unha forma de popularizar desta capilaridade social a sabes. Entonces te quedas e ves na prensa, na publicidade, é dicir, que pasa nos anos 30? Hai un derrumbe económico. Significa isto que se produce un derrumbe igual? Pois non, porque o que se fai é unha caída brutal de precios. E como hai xa un certo gusto por viaxar, aqueles que manteñen, digamos, renta e capacidade de consumo, viaxan nos anos 30. Que hai un factor que os historiadores contemporaneistas, sociales e políticos mirades mellor, que non temos en conta esa regla, a efervescencia social que existe, as ansias de libertad, de moverse, de ir acá para lá. Ti leste literatura da época ou esas revistas de época e te das conta de que hai un clima social moi favorable a este tipo de cuestións. E aí es que máis me entero eso que chamache o turismo informal, que os veraneantes que están en casas particulares desde os anos 20-30, que eso non hai forma de facer algún tipo de estudo micro que se permita... Ti collete xa en isto considerase, Carmen, que conoces esta fonte, la contribución industrial de comercio, vale? Do Concello de Mondariz. Non aparece colles eu vino en Pontevedra, o primeiro precio non aparece máis que o balneario de Mondariz. Claro. Pero cando vexo a revista Mondariz, vexo todas as casas de hoteleiros que existen xa, digamos que son, digamos, que abren un determinado, pero que non parecen. Eu entendo que será, supoño, porque abren en unha época determinada do ano, e non sei se non me conozco ben a legalidade, se teñen que estar ou non. Pero eu falo, perdona, eu falo simplemente de lo que logo se chama veraneo en casas particulares, que existe, nos anos 60 existe, pero que eso existe xa nos anos 30. Sí. O veraneante madrileño que ven a Viveiro, que ven a Ribadeo, que se aloxa non nun establecemento hoteleiro que son dunha casa particular, eso é informal. Que así empeza, que así empeza o turismo. Claro. Pero non hai unha forma de facer un... Para o País Vasco hai algúns datos, a partir de guías, vale? Que se reflexan iso. Pero se ti colles o que te estou dicindo, por caso de Mondariz é posible facelo. Xa. Porque para o caso de Mondariz eu teño cifras, sei as plazas hoteleiras que hai, por exemplo, a mediados dos anos 20. E sei as que aparecen na contribución industrial. Vale? Ou Sanxenxo.
Sanxenxo ou claramente Bayona. Bayona é unha guía preciosa do ano 1902, donde se ve perfectamente como un pobo con economía tradicional cerca dunha cidade como Vigo, que actúa como nudo ou nodo de distribución turística, pero tamén como espacio de demanda turística, un lugar onde nos brans salen veraneantes ou outros tipos de... Bueno, en 1902, cando lees esa guía, que é estupenda, te das conta que en Bayona está habendo un certo cambio sociolóxico. E aparece un tipo de... Hai xa en 1902 un tipo de actividade que se ven dando de forma regular todo o verano, e hai hotelería formal, hai 3 hoteles, 4, un dos cuales abre todo o ano, xa. Hai as vilas dos particulares, los hotelitos en torno a la playa que está ali, me parece que a das Cunchas, ou non me acordo como se chama a playa, que é la pequena, e logo hai as familias que dan casas ou camas para esta xente, que ao principio tiñan vergonza de dalas, porque consideraban un signo de pobreza, de presentarse aos demais como unha actividade tal. Pero xa a esta altura, que o escriben os autores da guía, xa teñen internalizado que é unha forma de obter ingresos complementarios. E, por lo tanto, a mí esta é unha das cosas que me gusta do turismo, estos procesos de turistificación de largo recorrido que van creando espacios turísticos e que van cambiando a dinámica social nesos espacios. Vale? Mais? Sí. Ay, perdón, no sé si... No, era en relación un pouco a un punto que se estaba tratando anteriormente, a cuestión de la capilaridade. Bueno, e mencionaste, non sei se non te veo, que o turismo se estendeu nas sucesivas etapas en unha práctica minoritaria, ata chegar a xixos no momento das clases traballadoras. Nese sentido, claro, tamén puxeches os exemplos, o caso de Italia, etc. E sabemos, bueno, que existe unha política estatal, non? Sí, hai claramente. O mesmo podíamos dicir en Alemania, cos programas de traballo, cos traballadores, etc. Hai, no caso español, que é o que podemos atopar que nos permita... A estos anos... Porque eu, por exemplo, que traballei sobre o tema do movimento obreiro, sí que sei que as propias sociedades obreiras, por exemplo, as de Coruña, organizaban frecuentes xiras e visitas a Santiago, financiadas por a propia... Estos anos? Sí, financiadas polo propio asociacionismo obreiro, ás veces en conxunción con republicanos locais, ou que fose tal. Pero, que decir, existía algún tipo de paraugas institucional nestes anos ou algún tipo de política pensada para eses fins? No, é dicir, digamos que un rasgo da dictadura blanda de Primo de Rivera respecto ás dictaduras duras de Alemania dos 30 de Italia, que non hai ese turismo social feito como factor de legitimación, de legitimidade, de crear adhesión política, non existe eso. Vale? La alegría de las masas, que nos quieren mucho, que están con nosotros y además les proporcionamos lo que son el lujo, del descanso, del disfrute del país, de irse afuera. Eso en España non tenemos. En la República tampoco. La República bastante tuvieron con ir sostendo como puderon, ¿no? Mantuvieron difícilmente o patronato, fan cousas interesantes, por exemplo, en temas do que son os paradores, ampliouse a rede, o patronato funcionou, pero sometido aos vaivéns da instabilidade política. Hai máis de media docena, máis de unha dúcia, prácticamente unha dúcia de directores xerais de directores do Patronato Nacional de Turismo. E, polo tanto, non fixo nada neste sentido, aunque era partidaria disto. Pero, tío, ves, é dicir, hai un proxecto precioso en o sur de Barcelona, que levada polos, digamos, arquitectos racionalistas que hacía de veraneo, un proxecto estupendo, que estaban detrás fundamentalmente a Esquerra Republicana de Cataluña, non? E esta xente, que son os tipos progres da época, que queren facer un turismo pensado nas clases populares e sobre todo nas clases hai un proxecto urbanizador extraordinario. Eu vino no arquivo de arquitectos de Barcelona, non? Vale, e tives, había socios, vamos, digamos que había xente que
que participaba nesa iniciativa, unha iniciativa inmobiliaria pensada nesta. Incluso hai algún cura e hai moita xente de clase media. Non hai técnicos e tal, pero hai funcionarios, hai, bueno, en fin, este tipo de iniciativas están se dando, pero máis como cousa de iniciativa pública con certo apoio e sostén, porque a Generalitat daquela está apoiando isto, de acordo? Pero digamos que non existe unha política claramente, bueno, identificable a que fan os estados fascistas destes anos. Non existe. E logo fai ao franquismo, a Nera ten un traballo moi, creo que moi ben documentado sobre iso para a organización como se chama isto? De organización sindical, non sei que, de descanso. Educación e descanso. Pero as cifras non son nada que ver con outras obras sociales, vale? Que non teñen nada que ver co que fixeron os estados fascistas nos anos. Por que? Porque está funcionando as cousas por outros camiños, de acordo? E entonces, eu a percepción que teño, lógicamente teria que ver a documentación, analizar isto, eu creo que conceptualmente pretende ser moito, logo na práctica menos, porque non é mesmo facer isto, hombre, nos anos 40 pudera ser, non? Pero non é mesmo facer isto na España dos anos 50 e 60, que facelo nos anos 30, non? En Italia ou en Alemania, non? É outra historia. Cuantitativamente, as cifras que conozco é pequeno, vale? Outra cousa as intencións ideolóxicas, o tema, pero ti cando ves os propios organismos oficiales, ao turismo social hablan de él, hai traballos, e incluso nos congresos que se fan de turismo métese sempre unha sección de turismo social, pero non se desenvolve, nin conceptualmente, nin na práctica, non? O cual non quere dicir que non teña importancia, posiblemente por o franquismo dos anos 40, pero o franquismo dos anos 40 está pensando nos desequilibrios externos, está pensando no turismo como fonte de divisas. Eu non sei se a metín neste... Non, ao final non a metín, non tiña escrito sobre isto, non? É dicir, de novo, a partir do ano 47-48, o turismo externo se está comportando mellor que o comercio, de acordo? É dicir, se abre de alguna forma o franquismo, nos anos 50 abrese máis vía estranxeiros que ven, que había mercancías que se compran ese periodo. Vale? Esta é a cousa que vexo a través das cifras de turismo comparadas con as de comercio. De aí que eu creo que tamén, pensando en términos de equilibrios exteriores, o turismo hai xa que metelo dentro das variables significativas para explicar o franquismo. Vale, para ese momento do franquismo. Por certo, Rollo, parece que non che dixen disculpas de Daniel Ladero que está en... Sí, xa me escribeu. Además, é un traballo que non conocía que está moi ben feito, moi ben documentado. Luis tamén cargou que disculpara por ser clase. Sí, pero non lo che tamén, non? Vale, sí. Mira, o que comentabas de como a estadística administrativa da producción industrial non recolle nada, pero porque teñen que estar 3 meses en funcionamento de importación, onde sí, que xa coñeces de sobra, onde sí aparece, probablemente de unha forma defectuosa e tal, pero trae bastante información de casas de fondas, casas de huéspedes e tal, son os anuarios de industria e comercio, estes que se coñecen, probablemente conocidos como Valida Valier, que ven, aparte de hoteles, ven fondas, tal, e hai bastante. Sí, seguro. Pasa que hai que contabilizarlo en localidade a localidade, eso é un traballo de bastante. Sí, como está na rede, como están subindo. Sí. E outra cousa, un par de claves, fixestes algo sobre como chegamos turistas? Sí. Por onde se informar? Para os anos estos hai algunhas estadísticas, de acordo? Non a teño aquí e non recordo así a bote pronto, digamos, pero o tren é un factor importante, vale? Logo están os barcos e están os automóviles. Por exemplo, en Italia, nos anos finales dos 20 e nos anos 30 xa se deu o paso do automóvil e os medios alternativos aos outros medios, claramente. Bueno, xa non digamos en Canadá ou en Estados Unidos, donde o medio fundamental é este, non? Entonces, en España sigue habendo un turismo formal, vale? E o fundamental é ferrocarril.
E logo xa, nestos anos, xa temos un certo segmento importante o automóvil que podelo contabilizar a través das entradas polas aduanas. E además podese facer, ademais, isto como indicador do que é un movimento turístico. Sí, pero vai... Pero vamos, ainda o coche, bueno, os primeiros voos en avión, ¿vale? Correo, algunhas mercancías, pero tamén algúns pasaxeros. De feito, en Mallorca, nos anos 30, creanse empresas aeronáuticas, ¿vale? Con a idea de traer turismo a través de avión. Son os primeiros pasos, pero están aí. Pero todo por ser ferrocarril, ¿no? Sí. Por encima del marítimo. Sí, ferrocarril é máis. O ferrocarril que volve a plantear o tema moi... E aquí en Galicia sucede iso. Un traballo que publicamos precisamente en escrita nova en Margarita Elvireu sobre isto, ves o cambio que se produce nos anos 80-90 con a chegada do ferrocarril. Importante, de feito, empeza a aparecer Galicia como mercado alternativo a Santander e San Sebastián, precisamente a raíz da chegada do ferrocarril. Sigue sendo un viaxe largo, con certas incomodidades, pero cambia a distancia relativa, ¿no? Que é a percepción e tal. Despois está o sistema de precios. Claro, neste do turismo hai que pensar en términos de os precios que teñen os mismos servicios en mercados alternativos. E a Galicia, de finales do século tal, isto que se expresa a prensa de Galicia e a prensa de outros sitios. Está aparecendo como un mercado alternativo este máis caro de San Sebastián de Santa Cruz. Agora, cando fan o proxecto do ferrocarril desta época que falas ti, tú refirmas que non máis adiante, pero a finais do 19, cando son os proxectos do ferrocarril compostelano e tal, sempre que fan os cálculos, conta, dice, bueno, e agora os turistas que van a entrar por carril para aquí, para Santiago. E despois, na práctica, efectivamente, é un ingreso. Isto, curiosamente, llevas a Mallorca, que é destas cousas del turismo como objeto de estudio histórico, pois, que queda no segundo plano. Sempre lo ves por aí, pero nunca acabas de que é un pouco a miña idea. Bueno, veamos, intentemos presentar e tal. Cando falas de Mallorca, por exemplo, falas de ferrocarriles e tal, pensamos como na historia tradicional, ¿no? Mercancías, vale? En moitos dos proxectos están, dentro da súa memoria, está a importancia que ten para a vertebración interna ou da illa co exterior, vale? Porque non é mesmo chegar a Mallorca que chegar ao porto este onde hai ese trenecillo que vai desde a cidade hasta aí, non me acordo onde que se bueno, pois están dentro disso. O que pasa é que nunca se explicita, ni se fai unha estimación do que pode ser dentro do movimento de viaxeiros ou o movimento, digamos, de viaxes estrictamente turísticos, non? E seguro que se ti estudias con detalle o que son as memorias anuales das empresas, Pedro Pascual Faino, por exemplo, para Barcelona, que se traballa, ¿no? En algunhas líneas de como está posible facerlo para... Claramente, eu teño a idea xa, pero que te coincidirás, é que precisamente a través dos ferrocarriles e dos fluxos e do análisis das empresas e tal, é posible facer isto. No caso de o desarrollo hai unha orla turística que está máis dentro de un proxecto que ten todos estes sectores modernizadores que estudiaste para a industria e para outros sectores, non? Do primeiro tercio, que é o tema de Ría da Rosa, non? Vila García, Carril, o Grove e a Toxa, non? Todo isto, e un proxecto, ademais de convertirlo en atracción real, e por tanto nos fa perder de atracción, se ve xa a finales do século XIX coa línea do Compostelano. Esa memoria non recordo o nome, ese tipo que ven cando ten que ver co aquilo da solidaridade. Hai un libro do ano 8, que é un periodista, seguro que sabe este curso, que ven aquí a Galicia e se entrevista con distinta xente. Non me acordo como se chama ese libro, hombre. Por non sei se Solidaridade Galega ou que non me acordo. Bueno, ese tipo ven a Santiago e se ven a entrevistar con aquelas personalidades que miran Belén, seguro que o conoces, que non me acordo agora, seguro que, bueno, entón, se queda sorprendido, no ano 7, no ano 8, que chega a Santiago e non topa a nadie, están todos na playa. Digo así, o tipo, claro, cando nós estudiamos ese libro,
ese como fonte documental estudiamos para o fenómeno do galeguismo, o fenómeno da solidaridade, pero non reparamos nesas pequenas cuestións. É dicir, que perciben que hai un fenómeno que se está dando claramente nos anos 70 e nos anos 80. Sí, están cambiando ali na Playa Compostela de Vilagarcía, o que era antes unha fábrica de coches, están adaptando para que poda ser un sitio presentable para a xente que É o proxecto que ten de planificación de Vilagarcía de principios dos 20, o que se fai en Vigo, que fai Palacios en Vigo, recolle os espacios balnearios, porque ademais Palacios é un tipo que ten un diseño territorial, no que introduce a variable turística, claramente, non? Porque está moi influído por Laureano Salgado. Sí, que é un dos grandes artífices do turismo en Galicia, que é un empresario que actúa no ámbito do turismo balneario do mar e do turismo balneario das terras. Que outro amigo de Palacios, que Mario Guimbe Peinador. Son todos amigos de Palacios, son ustedes dos. Ou unha cosa na que non reparo al que eu vou poñendo por aí, non? Cando se fai a primeira comisión desta Nacional de Turismo, que no ano 1905, quen é o presidente do goberno? Todo o mundo habla de Figueroa, del conde de Romanelos, pero quen é o presidente do goberno? Montero Ríos. Montero Ríos ten desde 1903 un hotel que é empresarios todas as veces no que fracasa como empresario, pero é Montero Ríos. Montero Ríos que ten amigos no, vale, porque Riestra é un dos que está promovendo o tema de, como ben sabes mellor que mí, non? O tema de la Toja, etcétera, etcétera. É dicir, que estos sectores modernizadores teñen metido a parte do turismo dentro das súas pretensións. Outra cosa é o alcance que teña, digamos, en términos de cifras, en términos de estructura, pero que esta xente aposta por iso, claramente, como os consignatarios de Vigo. Que ademais é unha regla que é común, é dicir, quenes empezan as empresas turísticas? Bueno, aquellos que ya están en el mundo del transporte, sea de mercancías, sea de viaxeiros, de traballadores, de migrantes, ¿no? Los TPOs tamén se conta con as empresas británicas, alemanas e de outros sitios, que aquí hai un nicho de un salto. Quen les promove a Sociedade de Fomento do Turismo en Vigo? Quinto Vila e compañía. Entre outros. Durán, etc. Barreras. Claramente. Que fan además unha cousa moi novedosa, que isto, bueno, cito os traballos, que é conocida, Margarita Barra la conoce moi ben, que é un traballo tamén sobre isto, que é a campaña de promoción de Galicia como destino turístico. Aí posiblemente seamos moi desalentados neste tipo de campañas. Vale? Os cataláns seguro que fan a través da Sociedade Nacional de Forasteros, porque os cataláns no tema do turismo siguen o mesmo modelo que na cousa comercial. Teñen a delegados, vale? Os que contratan e supervisan normalmente. Eu iso vino en Cataluña no fondo que teñen nos centros de la República, non? Vale? Bueno, neste edificio ali teñen de Casa América e se ve como funciona isto. Bueno, pues a Sociedade de Atracción de Forasteros na súa revista explica. Temos tantos que son os tipos que invitan a viaxar, que reciben información, que canalizan a información para a Barcelona, etc. Se están actuando neste ámbito igual que traballan no ámbito das mercancías. E, por lo tanto, digamos que tenemos certos desarrollos paralelos. E o que fan as empresas de por que hai un boom do crucerismo nos anos 30? Porque se desploma o mercado tradicional das transatlánticas, que son las mercancías y los inmigrantes. Tienen ese nicho de grupo superior e tal, entonces o que fan ante a ruína buscar unha alternativa, baixan os precios. E os británicos, que les vai relativamente ben nos anos 30, lánzase a viaxar ao Mediterráneo, entre outros. Entón te quedas sorprendido que nos anos 30 hai xa un boom do cruceirismo, do que a Coruña Vigo participa, e Santiago. Entón a xente, claro, cando fai análisis simplóns, non? Non as que se desploman con esta visión tremendista dos anos 30, non?
parece que aquello es una debacle en todos los sentidos. No mundo dos viaxes, no, e cando lees o que pasa en Inglaterra, o que pasa en Inglaterra é un desabalo extraordinario. E os ingleses están viaxando máis nos 30 que nos 20. En fin. Cosas menores, seguramente o mundo internacional e a calidade que falaste, non? Eu sou moi atrevido falando destas cousas de comercio internacional. Eu creo que os 30, non, a mí gusta moito, pero creo que os 30, estou totalmente de acordo contigo que hai esos anos previos, pero creo que os principios dos 30 son claves, non só en España, sino un pouco nesa emerxencia non aparición, pero ese salto no turismo en xeral. E en parte porque ven, claro, a segunda metade do 20 foi unha etapa expansiva, onde entonces esa capilaridade non só se dá en España, sino que se dá tamén noutros países, non? Entonces, eu aquí o que un pouco, ainda que estou totalmente de acordo con a tua idea de que unha cousa son os axentes, que son os que normalmente van, e outra cousa é a política, non? E por tanto está moito antes nese sentido o turismo que é unha política activa. Pero, ainda que non sexa unha política... Que é moi importante a política activa, Claro. E se pode contar como, a través de un exemplo concreto. Claro, pero eu creo que, por exemplo, nese sentido, no lado español, os anos da República, a pesar de que non, como me ben dixetes, te fixeron o que poderon, pero desde un punto de vista de intento de internacionalización e de defender España, por decirlo de alguna maneira, sí que fixeron moitas cousas, ou varias cousas, polo menos, non? Eu, por exemplo, atopeme con isto vendo tratados de comercio, deses que non é unha época coñecida como os tratados de comercio, pero deses que a veces se califican como menores, e ao lado do acordo comercial trataban de colocar precisamente financiaron barcos para subvencionar transporte neses anos, transporte de pasaxeiros ou de viaxantes e de mercancía, non? Nese 32, 33, 34 foron os anos de máis anos, non? Cando eu via aquelas citas que me gustaron moito, que fui exponendo 31, 32, sempre tal, estaban en todos eses países, curiosamente, ante a dificultade de chegar a acordos cos países tradicionalmente fortes comercialmente falando, pois con Noruega, con Suecia, con Suiza, con Estados Unidos, tratando de chegar a acordos, e neses acordos iban tamén a vender a España. O corpo diplomático pedíanche que vendera. Entón, é unha política activa de poñer, pois non igual, pero é unha política de situar aí, sí, en un momento no que ademais, eu creo que tamén é importante, porque aí sí que outro tema que citaches, que é o dos cambios, como son os gigantes, a mí unha cosa que me gustaría ver, que seguro que te o tes, non? Pero como se moven os turistas neses anos entre o 31 e o 35, 36, non? Eses así máis de saltos monetarios, non? Dos países a outros, porque nesa capilaridade, claro, para as clases moi altas, tanto dá que o cambio sea un pouco máis favorable ou máis desfavorable, pero para esa capilaridade desas clases medias non é relevante. É fundamental. Francia perde mercado como consecuencia do seu franco forte. Claramente, e gano a favor de España. O turismo, mira, nos anos 20, e máis, eu teño cifras para o 27 e 28, non? O saldo é negativo. Hai máis turismo emisor que turismo. E vero na actuación das axencias que se van instalando en España. Veñen a España pensando no mercado emisor español. Os españoles que se van ao extranxeiro. Nos anos 30 iso cae. Entre outras cosas porque os países máis próximos, Francia fundamentalmente, é moito máis caro. Entón, iso xoga a favor de España. España, nos anos 30, igual que sucede despois, o turismo beneficiase dos precios comparativamente máis baixos. E uns niveles de infraestructuras, tanto de transporte como de alojamento, que están a mellor por debaixo de outros países, pero que son equiparables. A percepción de España de finales dos 20 e dos 30 cambia sustancialmente, porque o país ten máis musculatura en términos de infraestructura turística. Tío, os que, a xente de historia política o saben moi ben, donde se reúnen e donde se concentran os comités, etc. Por exemplo, en Barcelona, collemos grandes hoteles.
Por que? Porque teñen uns equipamentos en términos de telecomunicacións, por exemplo, extraordinarios, en términos de calidad de servicios. Entonces, son, no caso de Barcelona se ve moi claramente, son as sedes centrales dos comités revolucionarios, del partido de no sé qué, dos sindicatos de no sé canto, colectivízanos, e ponen os antigos, aqueles que queren, que non se marchan ao exterior, a traballar o seu servicio. Vale? Eso fai unha hotelería. Temos unha hotelería e logo ti miras a valoración, en parte financiados polo patronato, a xente que escribe a finales dos 20, xente hai unha americana que ven no Ford, desembarca en Barcelona e cruza toda España. Colle de volta en Vigo. Fai un libro precioso. Eu sinto-me máis cómoda viaxando resto que polas autovías ou polas carreteras de alta densidade de Estados Unidos. Tranquilísimo. É certo que a hotelería de carreteras pode ser inferior e tal, pero para mí ten uns estándares de calidad moi apreciables. E o único que tal é que a gasolina en España é moito máis cara que en Francia. É a única pega, entre comillas, que fan. E logo que falamos antes da política, e se queredes con isto acabamos para non estendernos, de que existe unha organización turística. Mira, hai unha serie de guías, non me acordo agora, miña memoria moi mala, un autor británico que fai guías de viaxe a tal país por 10 libras. Ten pagos. E ten un de España, do ano 34. Ten de muitísimos países, era un bestseller artículo. O seu negocio era facer guías. E nos anos 30 está fomentando un viaxe de 15-20 días dándoche consellos para que o poidas facer con os libros. Nada máis. Bueno, mete a España aí, non? Entonces, en España aparecen algúns pasivos. Que a xente insultaba moito, que escupía nas estacións, vale, e tal. Pero, mira, un dos problemas das cousas que sempre teñen os británicos para viaxar a España, un dos problemas é o idioma. Vale? Entón, este problema, que é un problema de sempre moi desatrado, porque en cada cidade de España, vamos, as capitales de provincia, te vas a encontrar unha oficina de turismo, na que hai un guía intérprete, que son os que financia ou cofinancia o Patronato Nacional de Turismo. É dicir, van a poder atender e darche unha información gratuita en inglés. E iso cambia, iso é posible gracias a que existe unha organización turística máis ou menos vertebrada, que non ten nin a intensidade o que sucede respecto aos anos de boom, que é moi extraordinario, excepcional, do 29 a 30, é que o gasto cae en turismo, en términos agregados. Da estricta administración turística, porque logo hai unha cosa que ti señalaxe importantísima, que o fomento do turismo é unha das cousas que comete error a xente cando analiza a política turística só como unha cousa dun organismo turístico. Non. Son máis importantes as medidas fiscales que non adopta a autoridade esta que outras para o fomento do turismo. En términos dos tarifas que se cobran os viaxeiros que baixan, das mercancías que traen esos viaxeiros, das tarifas e dos impostos que se pagan o viaxe por carretera, son máis importantes. E logo, o fomento que fan, a veces en competencia por patronato, todas as canales, digamos, diplomáticos e comerciales que ten o Estado. Hai unhas guías moi bonitas que non están utilizadas pola xente que estudia turismo, que son os informes dos cónsules. O de Gibraltar, por exemplo, ou de Viaje, ou de Bayona. Fai uns extraordinarios, a principios dos anos 20. E onde te está falando precisamente, entre outras cosas, do fermento turístico, do interés que ten e dos cambios que están producindo en Viares ou onde sea e a percepción que se está tendo da cosa. E hai unha parte, esa parte que te señalas é notabilísima, Carmen, iso vese moi ben claramente nos anos, xa Xapá que estudiou parte isto, que dentro dos mecanismos de negociación bilateral xa claramente despois da Segunda Guerra Mundial, pero creo que antes métese xa as cuestións turísticas, non? Ou velo nos congresos iberoamericanos dos anos 20, 22-23 e do ano 29, donde hai todas as cuestiones de todas as mercancías posibles e donde hai unha sección dedicada ao turismo. Os cataláns son moi claro, que o ves a través da documentación que é extraordinaria, non?
da Casa América, que é un mucho que hai que... Bueno, despois, se nos fixamos nas sociedades galegas en Brasil, eu me encontrei en Casa América un folleto de unha sociedade galega nun sitio de Brasil que se me olvida, pero que ten unha sección de turismo pensada para viaxar a España, que aí está para nós, hai unha parte importante, temos falado cando fixemos o proxecto de emigrantes e turismo respecto a Galicia, por exemplo, non? Vale. En términos de iniciativas empresariales e de mercado posible. Vale. Aí hai campo. Bueno, pues nada, venga.